Que parece que non teñen fin son as obras da autovía que unirá Santiago con Lugo. Van 17 anos e sumando. É unha historia marcada polos continuos atrasos, Nuria. Sí, hai 13 meses, en febreiro do ano pasado, abríase en marcha o tráfico este penúltimo treito da A54 e comprometíase a súa inauguración total a decembro do ano pasado. Pero decembro chegou e pasou. Estamos en primavera e o certo é que os traballos non avanzan ao ritmo necesario para abrir antes do verán, que é o actual compromiso do Ministerio. Está executado nestes momentos en torno ao 90% das obras, pero o certo é que os traballos non puideron avanzar ao ritmo previsto debido aos temporais do pasado inverno e o certo é que, entre tanto, Melide e Arzúa acusan un notable incremento de tráfico, sobre todo de camións, de tráfico pesado, e rexístranse cada día importantes retencións, sobre todo en hora punta. Desde 1996, en que comezaron as obras entre Santiago e a Lavacolla, son xa 3 décadas de traballos na autovía entre Lugo e a capital galega, 9 anos máis do que levou a célebre construción do Escorial no século XVI. Tuveron algún tipo de retraso motivados por circunstancias que nadie podía prever. Pero os atrasos seguen a ser unha constante na execución da A54, contradicindo os reiterados compromisos do ministro de Transportes. Como muy tarde, a finales del año 2025. Estará completamente terminada y en funcionamiento durante el año 2025. Algo máis prudente e menos concreto se amosaba en outubro pasado o delegado do Goberno en Galicia. En poucos meses teremos a autovía plenamente operativa. Pasaron 5 meses, que poden ser poucos, segundo Praquén, pero o treito entre Melide e Arzúa segue sen estar rematado a piques de deixar atrás o primeiro trimestre deste 2026 para a desesperación dos veciños. As colas que hai aí, iso é bestial. Hai moito colapso polos transportes, sí. Non podes estar 15 minutos esperando para poder cruzar e ir a calquera dos sitios. Es increíble, no solo que no esté hecha la autovía, sino que además de que no está hecha la autovía, están totalmente desatendidas las vías alternativas. O están esperando eleccións ou non sei, alguna cousa destas. Prometo moitas cousas, pero nunca acertan na verdade.